Unha escolma de imaxes do mundo rural protagoniza a mostra Ruralízate de Os Tres de Xeve. Sachos á Rúa impulsou esta exposición na que se quere dar visibilidade e valorizar o rural. O colectivo Os Tres de Xeve inaugurou no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira a exposición Ruralízate. Os fotógrafos Miguel Vidal, Cristina Saiz e Manuel Hermida conforman este colectivo e a través do seu traballo queren darlle visibilidade ao mundo do rural. Nos nacemos, vivimos a uns kilómetros da vila de Pontevedra, pero, bueno, levamos o rural así dentro, danos moita pena todo o que está pasando, inda por riba, aquí é unha xente que ali que nos queren meter unha autovía como quen dividir a parroquia en dous. E hai, bueno, problemas, hai como en todas partes, e o tempo, oye, é unha pena que a xente do rural non saiba dicir, falemos do rural, pero desde o rural tamén nace cultura, tamén nace vida, non? Entonces, pois un pouco a nosa idea, o falábamos nós de vez en cando e dicíamos tal, e sempre ao final, pois, salía o tema rural polo medio. Creo que o máis culpable foi Miguel, que está ben, anduvo por todo o mundo, e dicíamos, pois venga, vamos a defender Xeve. Esta mostra quere amosar o mundo rural, pero non só como paisaxe, senón como un patrimonio vivo, cheo de historia e de saberes. No rural hai xente que vive o rural e que o rural ten que medrar. A cidade necesita o rural e o rural necesita a cidade, non? Isto non pode ser de outra maneira. Entonces, nós, levándonos ben con todos, oye, pero que non nos pisen e que sepan que tamén, oye, que aí estamos, non? O sea, que... bueno, pois, bueno, a asociación nosa é Son de Xeve, que, bueno, xa puxemos así a orgullo, somos de Xeve, como, así un pouco de orgullo, non? Os tres artistas que teñen diferentes formas de captar a realidade a través do seu obxectivo expuxeron diferentes fotografías protagonizadas polo rural, xa que os tres de Xeve consideran que a fotografía é unha das mellores ferramentas que hai para reivindicar o valor que ten o rural. Proxectáronse unha escolma de imaxes e logo desenvolveuse unha mesa redonda organizada pola Asociación Agroecolóxica Sachos á Rúa. O acto contou cunha gran acollida por parte da veciñanza de Ribeira, que se chegou o pasado xoves ao Lustre Rivas para coñecer máis sobre o rural da man de Os Tres de Xeve e de Sachos á Rúa.